Benvindos ás primeiras jornadas comunistas galegas, o título O futuro do socialismo en Galicia e no mundo organizan o Partido Frente Popular Galega e a Organización da Mocidade Comunista Alianza. O tempo que nos toca vivir ven marcado por unha aguda crise do sistema capitalista que cuestiona a base sobre a que se edifica este modo de producción, caracterizado pola explotación do traballo asalariado. Unha das bases teóricas de Carlos Marx que utiliza para analizar este sistema económico capitalista en lo que se fundamenta o estudo da economía e das relacións de producción é a teoría do valor de uso, do valor de cambio, etc. Vemos hoxe como o valor que atribúen os mercados, as vivendas, as hipotecas e os propios valores financieros, ou mesmo as moedas de troco internacional, son ficticios e baseanse en mentiras interesadas para favorecer o lucro do capital financiero, tal como teorizou Marx. Utilizando como excusa a súa propia crise, o capitalismo internacional, que Lenin teorizou o imperialismo fase superior ao capitalismo, está arreciando a súa ofensiva de loita de clases contra o proletariado de todos os países, contra todos os povos do mundo. A loita de clases non é un invento dos comunistas, é a constatación da ciencia do materialismo histórico e a realidade social que vivimos de xeito cotián e que se ve reflexada na loita pola defensa dunhas condicións de vida dignas para os traballadores e para o povo galego. Estamos a resistir unha ofensiva como nunca se deu contra os nosos dereitos e condicións de vida e traballo. E por iso que a FPG e as mocidades adiante quixemos aprofundar na alternativa a este sistema que condena os seres humanos a miseria e a indignidade. Unha alternativa que necesariamente é a da construcción dun novo sistema que sin dúbida será o socialismo, que será o goberno dos traballadores e a eliminación de todo tipo de explotación e marxinación. Xa vai moito tempo que na FPG vimos utilizando un lema clarificador no que nos reafirmamos. Somos a clase obreira, somos a maioría. Estamos aquí tamén para homenaxear os nosos mártires, os que trazaron o camiño co seu sangue e os que debemos todo o que somos, porque nada se conquistou sin sacrificios. E a nosa capacidade revolucionaria ven tamén dese esforzo e dese sacrificio. Lembremos a Lenin Moreda, o primeiro en ser abatido polas balas franquistas aquí mesmo na Porta do Sol no 1936. A Moncho Reboiras, líder comunista e independentista, a Xosé Humberto Baena, a Sánchez Bravo, a Abelardo Collazo e a tantos outros comunistas e revolucionarios anónimos que caíron loitando polo socialismo. A eles debemos tamén estar no xeitinho. A eles, a Frente Popular Galega e adiante, rendemos de homenaxe. Na fase superior comunista, cando desapareza a subordinación esclavizadora dos individuos, a división do traballo, e con ela a oposición entre o traballo intelectual e o traballo manual, cando o traballo non sexa somente un medio de vida, senón a primeira necesidade vital, cando o desenvolvemento dos individuos en todos os seus aspectos veden tamén as forzas productivas que corran a regocheo mananciais de riqueza colectiva, só entonces poderá rebasarse totalmente o estreito dereito burgués e a sociedade poderá escribir na súa bandeira de cada quen segundo a súa capacidade e a cada quen segundo as súas necesidades. Marx. A alegría de vivir e de loitar tennos da profunda convicción de que é xusta, aferroante e invencível a causa pola que loitamos. O noso ideal, o dos comunistas, é a liberación dos traballadores e do povo de todas as formas de explotación e de opresión. É a liberdade de pensar, de escribir, de afirmar, de crear. É o dereito á verdade. É o de colocar os principais medios de produción non no servizo do enriquecemento de algúns,
para a miseria de moitos, pero si ao servizo do noso povo e da nosa patria. É erradicar a fame, a miseria e o desemprego. É garantir a todos o benestar material e o acceso á instrucción e á cultura. É asegurar a xuventude, o ensino, a cultura, o traballo, o deporte, a saúde e a alegría. É crear unha vida feliz para as crianzas e anos tranquilos para as persoas maiores. É afirmar a independencia nacional, a defensa intransigente da integridade territorial, da soberanía, da seguridade, da paz e do dereito do povo a decidir o seu destino. É a construción dunha sociedade socialista correspondendo ás particularidades nacionais e aos intereses e as necesidades, as aspiracións e a vontade do povo. Unha sociedade de liberdade e de abundancia, na que o Estado e a política estean inteiramente ao servicio do ben e da felicidade do ser humano. Álvaro Cuñal, un partido con paredes de viño, 1985. Benvidos ás jornadas comunistas galegas. Escoitade, falade e debatide connosco. Gracias. Ben, esta tarde tínhamos previsto un programa amplio que iba a estar presente Laura Sousa, secretaria xeral da Organización da Mocidade Comunista Adiante, que iba a intervir sobre a Mocidade Comunista Galega, pero por unha indisposición non pode estar connosco. Despois estará o camarada Bruno Carballo, que é un xornalista de práctica comunista de Portugal, que nos falará sobre o movimento de esquerda en Portugal. E logo, Fayed Badawi, representante en Galicia da Frente de Liberación Popular de Palestina, que interverá sobre as revoltas no mundo árabe desde a perspectiva marxista-leninista.